Que tal como estades? O crime petou nas portas dos veciños do Barbanzo o 27 de xullo do 36. Ese día, as tropas franquistas entraron na meirande parte das vilas da contorna. Desmantelaron as corporacións, perseguiron os responsables e sementaron o terror entre a veciñanza. Algúns foron encarcerados, outros morreron paseados ou fusilados, houbo depuracións, torturas, multas e sancións. Outros conseguiron salvarse fuxindo por mar, botándose ao monte ou emprendendo o camiño do exilio. O que se buscaba era o que agora en algúns compañeiros meus, historiadores que profundizan no tema, definen como un xenocidio da xente que defendía a República. Intentaron borrar calquer rastro dos defensores da República, calquer rastro das ideas republicanas, non só nos que pagaron coas súas vidas, sino tamén logo coas súas familias ao longo de todos os anos da ditadura. Pronto abriron nesta zona ata 5 campos de concentración. Rianxo, A Pobra, Muros e Padrón albergaron este tipo de instalacións que foron levantadas sobre antigas fábricas de conservas, azucre ou salgadura. Nelas, os presos vivían hacinados en unhas condicións de salubridade e hixiene terribles. Ai, sí, unha cousa tremenda, non o diremos, en que dormían, pois no chan, sobre palla centea, pero cando a tiñan, poñían por debaixo un capote que conservaban ou algo, porque non tiñan, dormían prácticamente no chan, Ademais, sempre o piso sempre húmedo, porque como baldeaban con auga de mar, sabes que a auga de mar non seca, claro, sempre húmeda, entón vivían en moi malas condicións e amontonados. Dolores tiña 9 anos cando estourou a guerra. A súa nai e ela mesma non dubidaron en prestarlle apoio aos presos. Eran as madriñas republicanas. Cando foi que viñeron os prisioneiros, mamá e esa Josefina, a amiga fonlle pedir a roupa de 2, para que cada unha tiña que lavar. Pero despois, cando lle pasaron o chimento as que eran de esquerdas, cortaban o pelo, e, bueno, da cá, nada máis que o que lle fixeron de mal, cortarlle o pelo a rape. A listaxe de vítimas é inmensa. Nela atopamos o tenente alcalde da Pobra, Manuel Hermo, ou a Bríxida Muñiz, a única muller concelleira de Boiro, ou os curmás de Castelao, Manuel e Xosé, que se inmolaron a bordo do Boueva, ou o xornalista de Ribeira, Manuel Lustres Rivas, que foi fusilado tras pasar unha breve tempada na illa de San Simón. Lustres foi detido cando estalla a guerra, sin que lo esperara. Posteriormente, pues estuvo na prisión de Vigo, estuvo tamén na illa de San Simón. Desgraciadamente, pues apareceu morto un 10 de novembro do ano 36 na playa de Redondela en concreto. Tamén foi asesinado o xornalista de Ribeira Julio Silva, barbeiro de profesión. Foi detido pouco despois do golpe e condenado por rebelión. Na prisión da Falcona, onde estivo 6 meses recluído, viu como sacaban a Ángel Casal, a Díaz Baliño, a Sisto Aguirre, os irmáns Pasín ou a Manuel Calvelo. Todos morreron paseados ou fusilados. O día 28 detivérono, a partir de aí viñeron as palizas, levaron o primeiro ao cárcere de Noia, do cárcere de Noia os 3 días levárono para Santiago e estivo nos baixos do Pazo de Rasoi, onde tiña o cárcere, ata que o fusilaron o 29 de xaneiro do 37. Desde hai 13 anos, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza traballa para manter viva a memoria. Faino sinalizando lugares, recuperando historias e reabrindo fosas na procura dos desaparecidos. Fai mes e medio estuvemos co equipo que fixo o xeorradar e todo un estudio do terreno ali en Vilacova, e vaise a idea que hai unha cantidad destinada a facer unha segunda campaña nunha zona que non se tocara antes, vale? E que as indicacións documentais é de que 5 veciños da contorna, incluso Manuel García Albo, nen debe de estar ali enterrado. Pero ademais neste capítulo traemos aportada unha resolución xudicial histórica, aditada polo Supremo e que obriga a familia Franco a devolverlle ao Concello de Santiago as estatuas do Pórtico da Gloria das que se encaprichou a muller do ditador alao polos anos 50. Vemos que está moi ben acreditado que estas estatuas pertencían ao Concello de Santiago e que aí teñen que volver. Nos único que esperamos é que pase ese prazo para que sexa unha sentenza firme e poder comezar o proceso para que volvan a Santiago de Compostela. A pece do expediente estaba armado de unha maneira
eu creo que moi garantista, éramos moi optimistas, os xuristas decían que non había fuga, e o que non contábamos é que a fuga era extrajudicial e que tiña que ver, bueno, pues, cunha xudicatura en Madrid que actuou de maneira parcial e que de alguma maneira amparou a familia Franco. Eu creo que o Supremo nos ven a decir que aqueles procedementos foron polo menos irregulares. No vindeiro capítulo analizaremos polo miúdo esta importante resolución e poñeremos cifras á fortuna do ditador. Pero hai outros asuntos que marcaron a actualidade estes días, son as novas da memoria. Admitida a trámite a primeira querela presentada en Galicia por crimes do franquismo, presentouna no xulgado de Padrón Manuel Reboiras, irmán do militante da UPG asinado polos disparos da policía franquista en Ferrol en agosto do 75. Manuel afirma que foi torturado ata en 2 ocasións, a primeira vez o 28 de setembro do 75 en Padrón e a segunda o 18 de xuño do 76 no Monte do Castro, en Vigo. A toda agora presentáronse máis de 115 querelas en toda España denunciando crimes do franquismo. Todas foron inadmitidas ou arquivadas. Comezan os traballos de exhumación na fosa de Soutelo, no concello pontevedrés de Salceda. Ali crese que repousan os restos de 4 veciños do Porriño, un de Mos e 2 de Tui, que foron paseados en setembro do 36. Elena Pousa, da Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, Condado e a Louriña. Na fosa de Soutelo temos os nomes, de feito están todos os nomes, o que non temos claro é se están todos no mesmo buraco. Serían 7. O que pasa é que confirmados así no mesmo lugar, polo menos 4, nun lugar ali no Arro. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña pide formalmente que o antigo cárcere sexa declarado como lugar de memoria. Nun escrito presentado diante da Dirección Xeral de Promoción da Memoria Democrática, explican que este foi un lugar de sufrimento, abusos e crimes impunes cometidos durante o franquismo. O Estatuto do 36 cumpre 89 anos. No acto de conmemoración, a nacionalista Ana Pontón reclamaba: queremos un novo estatus político para Galiza que nos recoñeza como que somos unha nación con verdadeiro autogoberno, con soberanía. Basta xa de que decidan por nós a centos de kilómetros. Xa podedes consultar en internet os fondos do anteproxecto do Estatuto da Autonomía de Galicia da Segunda República. Estes 1000 documentos, custodiados polo Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, foron digitalizados en colaboración co Consello Superior de Investigacións Científicas. Podedes acceder a eles de forma gratuita no portal da Rede de Bibliotecas e Arquivos de Galicia. E co gallo do ano Castelao, hoxe traemos á portada unha nova edición do Bicun Cantar, unha iniciativa organizada polo Consello da Cultura Galega en colaboración coa Xunta e celebrada simultaneamente en Rianxo e Bos Aires, a terra natal e a terra de adopción de Castelao. Non nos xuntamos para cantar, sino que porque estamos xuntos cantamos. Cando estamos xuntos, iso é unha forma de relación especial, é unha festa, unha convivencia especial, e digamos que as palabras non bastan, é necesario acudir á música para expresar eses bons sentimentos de felicidade por estar tantas persoas xuntas. Esta é unha maneira máis do Consello da Cultura Galega de unirse ao ano Castelao. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Altas horas da noite. Os falanxistas e os civiles saen da taberna. Dan voltas pola vila, abesullando a través das reganduxas que deitan luz, contendo o alento nunha esquina para escoitar algún rumor. Siguen, falan polo baixo, rematan petando unha porta. Alí onde petan petou o crime. Todas as noites piden a corda da vaca. Da sombra do alpendre saen a luz da lúa cun home atado coa corda da vaca. Dende as casas en noite ouven que xeme unha muller. Pasos que aínda resisten, un taco desvergoñento fatuo. Despois chega de lonxe un berro longo. Non se sabe si de home, de neno ou de animal ferido. Todas as noites, na aldea e nas vilas,
Pola mañanciña vese na codia dun árbore a sinal da corda e o sangue ao pé. Primeiro mátase a un, despois ao que protesta desa morte. Logo aos que queren socorrer aos que ficaron orfos. Tamén se mata aos que non queren matar a seus irmáns. A roda non ten fin. Isto que escoitan é O crime peta nas portas, un texto escrito polo xornalista, pedagogo e escritor de Rianxo Rafael Dieste. Apareceu publicado na revista Nova Galiza o 5 de maio de 1937, unha publicación fundada por Castelao e que o propio Dieste dirixiu naqueles dificilísimos anos da guerra. Pois esta escena que Dieste relata neste texto repetíase cada noite polos povos, vilas e cidades de toda Galicia. Sábeo ben a rianxeira Dolores Rodríguez Sande. Tiña 9 anos cando estourou a guerra. Os seus 97, case 98, ten gravada na retina a imaxe dos falanxistas petando na porta da súa casa na procura do pai, simpatizante do Partido Galeguista. Nunca esquecerá a imaxe dos presos do campo de concentración aos que ela e a súa nai asistían, ou as primeiras execucións, ou as mulleres rapadas e aldraxadas polos sublevados. Fotografías que forman parte do álbum persoal de Dolores. Hoxe, na ferida aberta no 36, facemos memoria do acontecido no Barbanza a través do relato da última madriña republicana. Chamaban madriñas dos prisioneros de guerra, porque se ofreceron para lle lavar a roupa. No ano de empezar a guerra, trouxeron aos prisioneros para unha fábrica de conservas que estaba cerrada había moitos anos. Era en Rianxo, a beira do mar, a terminación de Rianxo. Entonces, bueno, cando foi que viñeron os prisioneros, mamá e Marcesa Josefina, a amiga fonlle pedir a roupa de 2 para que cada unha tiña que lavar. Entonces o soldado que estaba na porta atendía a xente que iba. Entonces elas dixeronlle que lle querían lavar a roupa a 2 prisioneros. La buscar a sucia e despois levarlle a limpia. Entonces el, aí xa na entrada, o soldado dixolle: acá ofrécense 2 señoras para quen quere que lle lavar roupa. Dixeron: ai, nós, a nosotros, porque eles falaban o castellano así medio parecido a alguna palabra ao gallego, pero en castellano. Un deles, olvidei o nombre, e outro chamábase José Antonio, eran primos, eran asturianos. Entonces, bueno, trouxeron a roupa, elas xa levaron unhas bolsas para traer a roupa para lavar. E xa había un ano que había guerra cando os trouxeron. E a xente de Rianxo, as mulleres de Rianxo, que aí sí que había moitas de esquerda e non tiñan medo. E elas a montóns iban a lavar a roupa. Pero despois, cando lle pasaron o chimento as que eran de esquerdas, cortaban o pelo a unhas cuantas de Rianxo e do Paso, que era a 2 kilómetros de Rianxo. Cortaban o pelo, e, bueno, da cá, nada máis que o que lle fixeron de mal, cortar o pelo a rape. Acá, na casa de meus abuelos, que tiñan taberna, hai unha plazoleta que 2 ventanas da taberna daban á plazoleta, e despois unha porta para a plazoleta e outra para a carretera. Nós os 3, eu teño 2 irmáns máis vellos. Eu, cando empezou a guerra, tiña 9 anos, pero tiña o que era antes que min, que xa faleceron os 2 maiores, el tiña 10 e medio, e o outro 2 anos máis. Así que 12 anos e medio tiña o maior. Entonces, había uns amigos de papá, 2 ou 3 que xa eran amigos antes da guerra.
e iban para a cociña para falar da política, claro, que cando empezou a guerra. Entonces, eles pensaban que nós non sabíamos nada cando empezou a guerra, nada máis que había guerra. Pero nós estábamos a escoitar, un que daba, porque nos ponían a un para na tenda, porque xogaban, non, as cartas e o dominó. E os que perdían pagaban a volta para todos. Entonces mandaban o xirón para dentro do mostrador se pedían algo máis. E os outros dous escoitaban na ventana do vertedeiro, que lle chamaban a pileta daquela eran de pedra, e outra porta daba ao galpón, ao coberto. Entón os dous escoitaban e un quedaba no negocio. E resulta que nós enterábamos non de todo, pero de casi todo. O perseguido foi papá. Era do Partido Galleguista e a parte, como vivíamos con os meus abuelos, que tiñan taberna, pois o grupo do Partido Galleguista, o que falaban, os libros que tiñan e todo, era no salón da taberna, non á vista da xente. Despois tiñan unha mesa grande, e pola parte de atrás, adiante todo caixóns, desde a mesa hasta o piso. E despois había unhas estanterías con libros, de esquerda era o que había, pero non eran como para matar a xente por ser de esquerda. Daquela, como non había camionetas, nin camións, nin tractores, viñeron os falangistas e levaron cunha orden, e levaron a mesa, a man, entre varios mozos falangistas, e levaron, e había cuadros, había dúas fotos grandes con marco de dous republicanos que cando se empezou a guerra eran de esquerda e se mataron no San Ferrol. Meu abuelo era das dereitas. Entonces, un da Guardia Civil, que era amigo de meu abuelo, pois dixo-lhe, dille teu xenro que non durma na casa, porque iban de noite e intentaban, cando a xente xa non estaba por fora, de golpear, e a xente abría a porta para ver quen era, entonces querían nos levar. Quixeron levar a outro que era do mismo lado donde vivíamos nós, dese mismo lado, pero como unha cuadra, como 100 metros. E tamén, ele era de esquerdas e a muller foi abrir a porta, eso era tamén de noite, sin luz afora ni nada, e empujou, pero a señora meteu o pé no medio da porta e da parede, e non empujou, non deixou abrir, e o outro parece que sacou o pé e ela cerrou, puxo o pasador, entonces non abriu, claro, non pudo entrar. Resulta que unha vez si quixeron entrar de noite, entonces mamá foi a que despertou, porque senteu un golpe, e xa rápido un grito, pero grande. E despois senteu a correr. Entonces, que fixeron? Despois do golpe e do grito, despois mamá, como estaba desperta, sentía un ruidito chiquito, pero que non era normal. Entonces, ela que dixo, andanos na casa. E era que querían entrar, xa sacaron como a noite non se lavara a lousa, estaba toda no vertedeiro, a lousa de cenar, e máis a ola sería que a noite comía o caldo, na mediodía. E estaba todo na pileta para lavar o outro día,
Entonces sacaron para fora, eles se ve que tiñan linterna, sacaron para fora, para o patio ese, sacaron toda a lousa para non facer ruido para entrar. Así que pensamos todos que viñan buscar a papá, pero papá xa non dormía na casa. En Galicia non bombardearon porque non hubo guerra, nada máis mataban ao que podían, pero despois a xente xa se avivou e os de esquerda non dormían na casa. Cando era no tempo do millo, que era grande, e que non iba frío, dormían ante o millo, pero separados, para que non se falaran, porque de noite polos camiños, que estuveran lexos do camiño, outras veces no monte, pero lexos dos camiños tamén. Pero despois desapareceu un día xa non estaba. Parece que os dai, os militares decían que os levaban a pasear, aí levábanos a matar, decían que os levaban a pasear. Entonces o primo de José Antonio xa o levaran. Despois, bueno, ele estaba tremendo, diz que ese día eu non foran elas. Bueno, deronlle a roupa dos dous, porque o outro non estaba, deronlle ao primo a roupa del. Mataron un, enterraron un asado, xa familia, mire que medo podía ter, que nin veu, bueno, xa non estaba, pero non veu ao enterro, o único que veu foi un irmán do que estaba morto, que andaban a preguntar desde a mañán hasta a noitiña que o enterraron, viñeron a preguntar, entón, bueno, pasaron do dato por padrón que apareceu un morto, donde dividía Dodro con Rianxo. Entonces, despois viñeron pola carretera hasta que chegaron a Asados, viñan caminando, claro. E ao chegar a Asados, era un día de festa, e resulta que cando estaba aí a música a tocar, e a xente toda de pé alrededor, e na carretera, e así, escoitando. E chegou unha camioneta, como aí estaba a banda de música diante da porta tamén, a porta da plazoleta, e como estaba a outra porta aberta que estaba a carretera, foron tocalo aí, non había timbre, até a la porta, dixeron que se tiña unha escaleira e ella podía prestar ao outro veciño. Entonces, eles como eran labradores, tiñan a escaleira, a espeira. Entonces prestoulle, puxeron aí deitada, sacaron do dentro da camioneta un morto e puxeron encima da escaleira, levaron para... Había unha caseta, ainda hai, a mesma, a entrada do cementerio, entonces levaron para aí, pediron yo ao cura se deixaba meter aí, do cura doulle a llave, abriron a caseta, había unha mesa sola, sin asientos, puxeron aí encima da mesa. Entonces xa o morto, xa non hubo o concierto, nada máis que a pesa que estaban a tocar, e pararon, e xa non hubo música á tarde, e quedou morto aí. Me parece que non hubo velatorio que tuvera tanta xente, hasta que o enterraron a noitiña, cheo de xente, iban e viñan máis mulleres e rapaces que homes, porque a xente pasou así. Aos 25 anos marchei para a Argentina. Viña a cal unha vez, a primeira vez vin aos 14 anos con 2 fillos, os que teño, o home está acá e a filha está na Argentina. Pois dixenlle un día ao meu fillo, como a mí me quero facer un homenaje, se de Rianxo eu todos os días cando iba, levar a roupa a buscala, encontraba no pedazo ese da terminación das casas hasta a fábrica,
encontraba un montón de xente de Rianxo. Eu non había pensado, e dixo o meu fillo, mamá, cantos anos teñen as mulleres que iban lavar a roupa? Serían de 30 para arriba, porque a maioría eran casadas, todas. Entonces dixo José Miguel, si ti tes 97 e ti tiñas 10, xa hai moitos anos, non hai ninguén que teñen que facer o homenaje. Tens razón, non me puse a pensar eso. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Como Dolores, outras nenas e nenos prestáronlles apoio aos presos durante o tempo no que estiveron recluídos nos campos de concentración. Ata 5 campos de concentración chegaron a instalar durante a guerra as autoridades franquistas na comarca do Barbance e a súa área de influencia. Un en Rianxo, outro na Pobra, 2 en Muros e outro en Padrón. Ata alí foron conducidos centos de presos republicanos non só procedentes de Galicia, senón tamén doutros puntos de España como Asturias ou Cataluña. O testemunho de algúns deles, como é o caso do José Enrique Llera ou Benito Caballero, presos en Rianxo, ou de Guillermo García Martí, recluído en Padrón, permítanos saber con bastante exactitude como eran as condicións de vida nestes lugares. Dormíamos en el suelo. La poca paja que teníamos estaba apilada durante el día en un rincón y después de la cena nos dejaban cogerla. Como era insuficiente para todos, imperaba allí la ley del más fuerte. Uno de mis verdugos, apodado el Cojo, nos obligaba los días más fríos a formar desnudos en el patio. Cuando llovía, nos sacaba al patio haciéndonos cantar y pegando duramente al que no lo hacía. Apagaban las luces y entraban las checas de falange. Venidos desde Asturias, linterna en mano, estos asesinos nos iban enfocando uno a uno a la cara. De esa forma ellos nos podían reconocer y nosotros a ellos no. Cuando conocían a alguno le mandaban dar un paso al frente y le esposaban, pues se sentía perfectamente el clic de las esposas al cerrarse. Se llevaron de esa forma a muchos camaradas y poco tiempo después sentíamos las descargas. Suponíamos que los mataban cerca del campo. Todos los días teníamos que cantar el cara al sol 2 veces, por la mañana y por la tarde, izar y bajar la bandera, firmes y brazo en alto. Parecíamos auténticos hitlerianos. Algunas veces, al azar, elegían a uno para que cantara solo el himno fascista. Al que no lo supiera, le daban de palos. Le volvían a llamar al día siguiente y si seguía sin saberlo, doble ración de madera. Quizá alguno de ustedes tengan noticia que en una abandonada fábrica de las afueras de Padrón, al terminar nuestra dolorosa contienda, se utilizó como campo de concentración. Yo fui uno de sus ocupantes desdichados, puesto que este campo fue el más cruel e inhumano de toda Galicia. Su jefe no era gallego, por eso le importó poco manchar el nombre y la tierra que pisaba. Que Dios le perdone. O historiador Xesús Santos Suárez leva anos investigando as condicións de vida destes campos. Xesús Santos, que tal? Benvido, como está? Hola, boa tarde. Ben, está boa tarde. Ben. Por que se habilitaron tantos campos de concentración nesta área xeográfica? Que é algo que chama moito a atención. Claro que chama a atención, e a mí tamén me chama, porque 5 campos nun espacio xeográfico tan curto, non é doado. Eu coido que en ningún sitio ocurre isto. A razón é porque había vos lugares de emprazamento. Padrón fora unha azucareira que non funcionaba, os outros non, os outros eran fábricas de salga, de conserveiras. Entón tamén, claro, había unha en Rianxo, outra na Pobra, e incluso falan algúns historiadores falan de 2 na Pobra, pero non estou convencido disso. E logo a de Muros, 2 en Muros, unha na entrada, en Anido, na entrada de Muros, e outro na saída de Muros, que é Vieta, porque era o nome do fabricante do conserveiro. E canto se montaron e canto tempo estiveron operativos? Durante toda a guerra ou algún tempo despois? Sí, o sea,
As primeiras noticias que temos foi cando empezaron a caer prisioneiros, cantidade de xente, claro, sobre todo no frente norte, o frente de Asturias, lo que é de Santander tamén moito, entón empezaron a chegar, aquí nestes campos que estamos citando, empezaron a chegar a finais de 1937, en novembro, é cando temos noticias. E despois seguiron operativos con máis ou menos xente, pero temos noticias que hasta finais do 39, E como se facían o traslado dos presos? Como chegaban ata aquí? Chegaban por varios medios de conducción, os primeiros que chegaron, desde logo sabémoslo exactamente, porque tivemos a sorte de contactar con un prisioneiro asturiano, José Enrique Llera, que o trouxemos aquí, por mediación do Concello de Rianxo, veu aquí e fixose un monumento ali aos prisioneiros no mesmo sitio onde estaban ainda o resto das naves, que xa non están, porque montaron ali xa hai un complexo xa de urbanístico e tal, sen rematar, pero non están as naves, pero cando veu ele estaba. E, polo tanto, sabemos que chegaron en barco. Os primeiros prisioneiros do Frente do Norte eran xente que se quería fugar. Temos bastantes noticias porque ele fixo unhas memorias e tal, que foi escondendo, tomando datos, e despois mandou umas amigas concretamente, o alcalde dixo que puxeron en contacto con ele, foi tomando nota de todo. Entón chegaron en barco a Rianxo, fondearon cerca de Rianxo, porque non había calado, para o barco, desembarcaron 1.100 e pico de homes, ese viaxe. Cando a capacidade do campo dicían que o informe oficial de que era un campo moi en boas condicións, toda esa pamplina que lle ponían. Claro, de propaganda. Claro, propaganda para 500 homes, viñaron xa 1.100 e pico a primeira vez. Entón, a primeira vez foi en barco, pero depois chegaron outras, porque, claro, aquí botaban normalmente nos campos uns 4, 5, 6 meses, e trasladábanos a outros campos, clasificábanos. Entón, despois veu outra remesa importante ao final da guerra, que foi a caída de Cataluña. Eses xa viñan xa en tren a Padrón, chegaban a Padrón en tren, ou en barco a Vila García, logo trasladábanos en tren a Padrón, e desde Padrón distribuíanos aos campos daqui de Rianxo, de A Pobra ou de Muros. Entón, máis ou menos, alrededor de que cantidade de presos puideron ter ingresado nestes campos durante eses anos nos que estiveron operativos, aproximadamente? Claro, non podo dicir, pero calculo que uns 4 ou 5 mil homes tranquilamente, E neses campos dos que vostede me está falando, supoño que vivían hacinados en unhas condicións totalmente insalubres, non? Sí, unha cousa tremenda, non o diremos. En que dormían? Pois no chan, sobre palla centea, pero cando a tiñan, porque nos contaba este José Enrique Llera, que non chegaba a nada a palla, e claro, entón peleábanse incluso a ver quen tiñan a que recoller de día, claro, para baldear, entón depois andaban, había peleas, forcejeos, para ver quen conseguía un pouco de palla. Poñían por debaixo o capote que conservaban ou algo, porque non tiñan, dormían prácticamente no chan, así, ademais sempre o piso sempre húmedo, porque como baldeaban con agua de mar, sabes que a auga de mar non seca, claro, sempre húmeda, entón vivían en moi malas condicións e amontonados, completamente uns encima de outros, eso cando había moita xente, depois foi habendo menos, distribuírnos por outros campos, mandarnos a batallóns de traballadores, outros o Consello de Guerra, entón, claro, depois foi ainda menos, chegaron a haber 200 en algún momento, digo, no de Rianxo, é o que máis noticias temos, non? E nosotros algo parecido. Teño lido nalgúns dos libros que ten vostede publicado sobre esta cuestión que había moitos chinches, moitos piollos que hasta facían carreiras de piollos os presos, non? Sí. Bueno, o libro é un autor solo, con coautor con outros compañeros, con Xosé Comoxo e máis Jesús Costa, que falecido recentemente, bueno, hai 4 ou 5 anos, o tempo corre. Entón, porque como se divertían, que pasaban o tempo. Eles querían sair, entón permitíanlle sair a un grupo reducido para facer traballos, non? Traballos
para o Concello, para a Igrexa, eles querían sair, e preguntaban por que querían sair. Porque ali aburríamos e sempre conseguíamos que nos meteran no bolsillo algún pitillo, alguna persoa. As mulleres, hai que falar das mulleres bastante, das madriñas, dos rapaces que colaboraban moito tamén con eles, porque os mandaban algún pai e nai. Eu preguntaba ás mulleres, sobre todo en Rianxo, pero por que mirabas por eles logo? Porque eu non era destas ideas deles. Non nos importaban as ideas, o que nos importaban é que eran como os nosos fillos. Nós estábamos vendo a esta xente aquí, este mozo de 20 e tantos anos, como os fillos nosos que están no frente, por aí sin saber que estará deles, e sin saber en que condicións estarán. Entón, víamonos como a fillos. Sí, estamos falando das madriñas ou lavandeiras, tamén lles teñen chamado, non? Que son as que lles lavaban a roupa, lles daban tamén algo de comer e tamén un pouco de conversa tamén, non? Que ás veces tamén era importante. Claro, sí, porque escribían algo, permitíanlle... Bueno, había unha censura tremenda, claro, non podían... Estaba todo moi controlado, pero, en fin, algúns deixábanas e permitíanlle máis, según quen estuvera de guardia da guarnición, non, quen fora e tal. Porque que trato recibían por parte dos responsables dos campos? Home, o trato normalmente non era moi bo, porque eran enemigos, considerábanos enemigos, eles non tiñan culpa ninguna porque eles caeron nun bando, caeron noutro, estes todos que viñeron e outros daqui tamén que había que caeron, foron prisioneiros noutros sitios, porque andaban embarcados, navegando, estaban emigrados ou a outras partes da península, non? Non, pregúntolle por que, por exemplo, como no caso de San Simón ou incluso de Camposancos, que si se ten constancia de torturas, de malos tratos a presos. Non sei, aí nos campos do Barbanza si tamén hai constancia deste tipo de... Aquí tamén hai de todo, mira. Houve un teniente médico, creo que era Ramón Tibau Vallés, catalán. Ele estuvo nun campo de Muros, estuvo no de Rianxa, tamén no de Padrón. É dicir, que os peores campos que houbera, que vira el, un de Muros, que era o de Vieta, sí, que está na saída de Muros, e outro de Padrón. O de Padrón é moi malo, porque isto dependía dos mandos, non como fora, non? Sí. O sea, era un teniente, un capitán, un sarxento, e o que estaba ao frente, o xefe do campo, entón depende como fora, había ruín, era xente que viñera, toda estivera, si, iso repítese moito, en África, na guerra de África, era xente mutilada na reserva, non sabe? Entón un era mango, outro era coxo, outro, entonces, sí, viña, pensaba que aquí trataban esta xente como fora moros, como mouros, alá, cando eran eles na guerra. Entón había outros máis humanitarios, había un... En Rianxo non era dos piores sitios, ainda que había un brigada que era nativo de Rianxo, por unha desgracia, que era ruín. Sí? Sí, falaban dele, vivía nunha aldea daqui cerca da miña casa, que se chama a Barraca, e dicía el perro de la barraca, chamabanlle. E ainda veu un prisioneiro aquí anos máis tarde e preguntaba por ele que quería ir ali, quería vir por dúas cousas a Rianxo, un por darlle un abrazo ao cura de Rianxo, José Benito Fariña, e outra, por darlle un par de hostias ao brigado, ao coxo da Barraca. Non pudo complacerse porque o cura xa morrera, e o da Barraca estaba vivindo na Coruña, quitaronlle a idea, non, de que non fora lá, que non mirara por ele, os familiares que viñar, deixa eso, e tal, sí, entón había ruís, e o de Vieta tamén, o de Vieta era unha vida moi dura, sin embargo había outros, como os outros de Rianxo, non fala máis que deste brigada, o que fala, o de Vieta era malo. Sin embargo, o Danido había outros que levaban unha vida máis licenciosa, os jefes convivían ca xente dali, que os homens iban á taberna, gustaballe beber, un hasta lle fixelle unha entrada ao campo, entón puxeron a avenida, bueno, aquela era camiño do Capitán Pardal, claro, nos anos 30. Chamalle a avenida o Capitán Pardal, ainda sigue ali, pois foi xefe do campo, a xente estaba encantada, ele marchaba para a taberna, eles quedaban moi tranquiliños ali, coa guarnición, e veña viño. Todo felices. Sí, claro. Dígame unha cosa, señor Santos, e non sei se hai constancia de mortes nestas instalacións por enfermidades ou por execucións, teñen datos sobre iso? Sí.
Sí, bueno, o que contaba isto é máis creíble porque foi contado por el mesmo, por Enrique Llera, si de que cando o peor o pasaron foi ao principio da cando chegaron aquí os meses de novembro, decembro, xaneiro, porque viñan un grupo de falanxistas que viñeron un par de ocasións ao campo de Rianxo a quitar xente, non? O sea, a leválos, entonces que apagaban as luces do campo, falanxistas, a máis dicía o nome dos falanxistas que viñan de Asturias. Entón apagaban as luces, enfocaban con linternas, mandaban vir ao frente, todos os de asturianos, non? Os coñecían, daban paso ao frente, enfocábanos, e dicía, para aquí, para o lado, outro, enfocaban, estaban temblando a quen lle tocaría cando viñan así. El dicía que sentía tiros depois ali cerca, pero realmente outra xente dixo que non sentiran tiros. A mellor era o pánico que tiñan, que xa vían demais, escoitaban demais, e o pánico que había, non? Esas sacas que facían as checas de falanxistas que viñan de aquel. En canto ao número de falecidos, non hai concordancia. Sabemos que morreron moitos máis do que están registrados. Bueno, en Vieta eu preguntaba, dicían, algúns homes, dicían, non, aquí creo que os tiraban ao mar, que morrían tal, porque só hai un, ese é imposible, porque onde hai máis registrados en Rianxo, hai uns 17, pero noutros sitios, pero hai máis, sabemos que houve máis motos porque hai caixas, o Concello pedía aos carpinteiros que facían os ataúdes, por unha caja para un difunto tal, del campo tal, e, sin embargo, non aparecen máis caixas, pedindo máis caixas por difuntos que difuntos, non? De modo que decir que algúns non registraban, non? Pasaron case 90 anos, ao fin e ao cabo, do inicio da guerra. Non sei que grau de coñecemento teñen as novas xeracións da zona do Barbanza sobre o acontecido, e en concreto sobre o acontecido nestes campos, que me di vostede que xa non queda prácticamente rastro deles, non? Cree que debería haber máis información, que a xente debería coñecer un pouquiño máis o que pasou aí? Sí, era moi importante facer así un acto de recordatorio, nas escolas, en fin, dar máis información, porque cando empezamos nós a preguntar polos campos, efectivamente, a xente maior sí, todos, pero dixo, iso hai tantos anos, non me acordo ben, e tal, pero os mozos quedaron sorprendidos, non sabían nada, porque nunca se dou ningún libro, nunca se falou, nas casas non se falaba, deso non había que andar con medo, o medo durou moitísimos anos. Entón, a xuventude estos de agora, pois ao menos estou moi en contacto con eles. Eu fui un mestre de escola, agora non sei esta xeración, pero xa levo moitos anos xa xubilado, esta xeración dá-me a impresión que non, que pasa de pouco deso. Eu teño netos e nunca me preguntaron nada. Non, penso que non, que están desconectados. Pois, Xesús Santos Suárez, moitísimas grazas por axudarnos a facer este pequeno percorrido polos campos de concentración do Barbanza, por axudarnos tamén a facer memoria. Moitas grazas, unha aperta. Nada, gracias a vos, eu encantado, Moi ben. Estou a vosa disposición. A ferida aberta no 36. A estes campos de concentración foron parar arredor de 5.000 internos. Algúns eran cargos políticos apartados dos seus postos polos golpistas. Calcúlase que alo menos 42 puideron ser executados ou encarcerados no Barbanza durante a Guerra Civil. Queremos poñerlles rostro a todos eles coa axuda do profesor José Antonio Pérez Fernández, historiador e autor de varias investigacións centradas na represión nesta zona de Galicia. José Antonio, benvido. Hola, boa tarde. Como e cando entran os sublevados na comarca do Barbanza? Pois o igual que en outras zonas de Galicia, aquí ao Barbanza, en concreto a Ribeira Pobra, chegaron primeiro por mar, desde Marín, tomaron posesión dos concellos, tanto na Pobra como Ribeira, e despois chegaron tropas de Santiago, motorizadas nun autobús e en varios vehículos particulares cunha ametralladora enriba, e foron os que reemplazaron as tropas que chegaron por mar, que enseguida marcharon. E producese xa un descabezamento total, non, do poder municipal? Sí, iso foi o 28 de xullo,
procederon a deter a quenes formaran parte do Comité de Defensa da República en Ribeira, e na Pobra detiveron ao que quedaba dos concelleiros que quedou na Pobra, que non fuxiu o día anterior nun barco, que era o teniente alcalde Manuel Hermo. Calculase que uns 42 alcaldes e concelleiros da comarca foron asasinados ou encarcerados durante aqueles días. Vostede menciona a Manuel Hermo, non? O teniente alcalde da Pobra, que debeu de ser dos poucos que acabou pagando coa súa vida, porque os outros, como dicía vostede, conseguiron salvarse porque fuxiron en barco, non? Sí, o resto da corporación da Pobra, que eran os que tiñan o goberno, con Antonio Pérez á cabeza, que era o alcalde, do Partido Socialista, e algún funcionario do Concello tamén, vencellado ao partido, fuxiron o día antes nun barco dentro do Porto de Insuela, en Palmeiras, xunto con xente de Boiro, tamén do Concello, vencellados ao PSOE, con un deputado policía da Republicana, que era de Villagarcía, del Pidio Villaverde, e foron os que fuxiron en Ribeira, que nos formaban parte da corporación, non eran de partidos de esquerdas, si acabaron detendo ao alcalde, ainda que despois se soltaron, pero os que detiveron foron os que formaran parte do Comité de Defensa da República, seguindo as instruccións que emanaban do Goberno Civil de Coruña para controlar a situación e evitar calquer tipo de desmán e calquer tipo de violencia, mentras non se aclaraba a situación. Foron os que estiveron durante estes 10 días ao mando do Concello. E así, utilizando estes mesmos métodos en todos os concellos da comarca, non? Por exemplo, no caso de Boiro, non? Que tamén caeron varios concelleiros, entre eles Bríxida Muñiz, non? Que foi a única muller concelleira durante a Segunda República, non? Sí. A Bríxida non escapou, tiña a súa familia, vivía dos traballos no campo, fixeron o mismo que fixeron contra xente Ribeira. Ela detivérona e despois con outras mulleres a raparon, lle deron palizas, a de ricino, a finalidade era humillala. Pero, ela acabou morrendo 3 anos despois porque quitaron todo. Quitaronlle non só a honra, sino tamén todas as súas propiedades. Outro dos puntos no que a represión foi feroz tamén foi Rianxo, unha vila con gran implantación, neste caso do Partido Galeguista, non? Que tamén foi tomada polos sublevados entre finais de xullo, principios de agosto, e caeron así, por exemplo, Sisto Aguirre, paseado en palas, ou tamén foron encarcerados os que foran alcaldes das corporacións saídas, non? Das eleccións, non? Sí, o que se buscaba era o que agora en algúns compañeiros meus, historiadores que profundizan no tema, definen como un xenocidio da xente que defendía a República. Intentaron borrar calquer rastro dos defensores da República, calquer rastro das ideas republicanas, non só nos que pagaron coas súas vidas, sino tamén logo coas súas familias ao longo de todos os anos da ditadura. Mención aparte merecen, por exemplo, os curmás de Castelao, non? Os Manuel Rodríguez Castelao e Xosé Losada Castelao, mestres que foron destituídos e que tiveron o peor dos finais en Vigo, non? Cando tentaban fuxir a bordo do Bueva. Sí, os mestres foi un proceso de depuración de todo o que fora a educación da Segunda República, que en realidad o que buscara era equiparar España aos principais países europeos, aos máis modernos países europeos, e cambiar un modelo educativo, facer un modelo educativo laico. Entón, moitos mestres pagaron coa súa vida tamén a defensa desa educación, outros acabaron sendo desterrados e todos acabaron sendo destituídos dos seus cargos e non volveron poder a exercer ata, en algún caso, ata morto Franco, cando colleron, se viron restituídas os seus dereitos. A represión castigou tamén especialmente a intelectuais e xornalistas. Estou pensando, por exemplo, en Manuel Lustres Rivas en Ribeira, tamén en Julio Silva, non? Afiliado ao PSOE, xornalista, encarcerado e fusilado naqueles durísimos anos da Guerra Civil. Vostede tivo ocasión de investigar un pouco na vida de Julio Silva. Para que non o coñeza, quen foi Julio Silva? Pois Julio Silva era un xoven de Ribeira que por unha enfermedad cando era adolescente tivo que deixar de estar embarcado no mar, como era a maioría da xente de Ribeira naquele entón. Ele era de Padín e puxo unha barbería, os seus pais puxeron unha barbería e fixose barbeiro. E aí na barbería, e máis estando enfermo no hospital, foi cando empezou a ler e cando empezou un pouco a convertirse en un autodidacta en canto que era a formación intelectual
académica, pero foi a escola pois o mesmo que iban os outros nenos por aqueles tempos, e ata os 10, 12 anos e aí xa deixou. Pero bueno, logo se foi autoformando e convertiuse pois, nun dos referentes do que era a Xuventude Cultural Republicana, vencellado ao PSOE, escribía artigos nun periódico que había na Pobra que era La Lucha, vencellado tamén ao Partido Socialista, escribiu tamén o semanario Ser, do galeguista, de Suárez Picallo, e, bueno, relacionouse con xente como, por exemplo, Ángel Casal, e figuras senlleiras do galeguismo, do republicanismo daquele momento. E como se produciu o seu arresto e o seu encarceramento? Pois o seu arresto, Julio Silva, a xente de Ribeira, os estaban formando parte do Comité de Defensa da República, tiñan preparado un barco para marchar de Ribeira o día 26, pero finalmente, por diversas razóns, non marcharon. Julio Silva, a súa muller estaba esperando a dar a luz, de feito dou a luz o día 26 de xullo, 2 días antes de que chegaran as tropas. Nun primeiro momento ele estivo acochado cando chegaron as tropas, pero bueno, despois estaba na casa confiando en que non lles pasaría nada, porque non cometera ningún crime. O día 28 detivérono, bueno, a partir de aí viñeron as palizas, levaron o primeiro ao cárcere de Noia, a ele e a outros 4 compañeiros, a Sendón, a Bilbao, a Sieira e a Lijó. Do cárcere de Noia, os 3 días levárono para Santiago e estivo nos baixos do Pazo de Rasoi, onde tiña o cárcere, ata que o fusilaron o 29 de xaneiro do 37. Un mes antes xulgaran un dos consellos de guerra destes que, bueno, estableceron os sublevados, e eran consellos farsa porque acusaban os republicanos de ser eles os rebeldes, ir contra a lei. E un mes e 7 días despois, o 29 de xaneiro, na madrugada do 29 de xaneiro, fusilado. Todo iso está recollido nas súas memorias, en cadernos se escribiu no cárcel. No te aflijas, Carmiña. El tiempo lo cura todo, y aunque ahora sufras, ya te olvidarás de este dolor. Quiero que seas firme y sepas resistir con entereza este golpe terrible para los dos. No llores, o si quieres, llora un día, el primero, al tener tú la seguridad de nuestra vida rota, pues yo ya la tengo hace tiempo. Después quiero que estés serena y sepas llevar estos días en que podemos vernos, hablar y besarnos por última vez. Bueno, Carmiña, no puedo seguir. A las 4 de la mañana nos llamaron y nos comunicaron la terrible sentencia. No hay nada que hacerle. Resígnate. Yo estoy como siempre, no te escribo más porque ya tienes bastante escrito. Solo te pido que tengas serenidad y te acuerdes de lo mucho que te quiero. Me tiembla un poco el pulso. Un abrazo y salud para siempre. 29 de enero de 1937. Sí, vostede tuvo acceso, non, a eses diarios que escribiu Julio Silva. Que contan eses documentos? Que foi o que máis lle chamou a atención? Pois os documentos contan un pouco o que é unha parte autobiográfica, é dicir, conta o que foi a súa vida desde que naceu ata que, bueno, se casou, chegou á República e demais. Despois, outra parte son os escritos políticos, algúns dos escritos que ele fixo, como dixen antes, en La Lucha e máis en Ser, e outros que non chegou a publicar. E despois hai unha terceira parte que son as cartas que escribe desde o cárcere. Sen dúbida, o que máis me impresionou, pois, 2 escritos, un falando da Ribeira revolucionaria que quería ver para o futuro e quería deixarlle ao seu fillo, e que, entre outras cousas, recollían pois, instalacións deportivas, un transporte que conectase ben as aldeas, unha educación obrigatoria ata os 15 anos, logo 2 anos para facer unha especie de formación profesional ou prepararse para estudios universitarios, un hospital, unha residencia a terceira edad, unha guardería, todo a cargo do municipio. E despois as cartas que escriben no último momento, bueno, as cartas non, son as notas que escriben no último momento xusto cando sacan da celda para levar a Boisaca fusilaran. É curioso, non, como personalidades como a de Julio Silva permaneceron agachadas ou ocultas durante anos, non? Supoño que tamén formaba parte un pouco da estrategia dos golpistas, non? De intentar silenciar e ocultar a todos aqueles que se atrevían a plantarlles cara, non?
Pois sí, a ver, a súa familia gardaron, unha cuñada dele gardou os cadernos e os pasou logo ao seu fillo, e, bueno, foi o seu fillo que un pouco se cargou de mantelos vivos, e a partir de aí chegaron a min, pero unha boa parte da familia de Julio Silva, da familia por parte do pai, non coñecían a historia dele. Sabíana vagamente porque na casa sempre se falaba con medo. Os rebeldes intentaron borrar calquer tipo de pegada. De feito, no libro de enterramentos de Boisaca aparecen a Julio Silva e a Manuel Hermo e aos outros que fusilaron de Ribeira da Pobra. O domicilio era xulgado militar. É dicir, é como se non existisen, vamos, como se non tivesen un pasado, unha familia, un rastro que seguir. Pois, José Antonio Pérez, moitísimas grazas por aproximarnos á figura de Julio Silva e tamén por axudarnos un pouco a comprender o alcance da represión na comarca do Barbanza. Grazas por estar hoxe aquí e un saúdo. Grazas a vos por darnos esta oportunidade de sacar á luz todas estas historias da memoria. Unha aperta. Un saúdo, unha aperta. Entre as dúcias de veciños do Barbanza executados polos fascistas figura o xornalista de Ribeira Manuel Lustres Rivas. Prendérono en Vigo nos primeiros compases da guerra e despois de percorrer distintas prisións, entre elas a illa de San Simón, foi asasinado en Redondela en novembro do 36. Achegámonos á súa figura a través do historiador e xornalista de Ribeira Xosé María Fernández Pazos, con quen ademais compartí micrófono durante moitísimos anos. Xosé María, que tal? Hola, moi boas tardes. Que tal? Estamos falando dun home máis ben conservador, militante da Orga, pero tamén un home comprometido coas Irmandades da Fala e co Partido Galeguista, non? Efectivamente, era compañeiro de Castelao. A verdade é que durante toda a súa actividade como xornalista ao longo da súa vida, pois Lustres, por exemplo, apenas escribeu sobre política, non? É unha faceta pouco coñecida dele, pero curiosamente, por exemplo, os seus únicos artigos referidos a cuestións políticas facíos a través do comercio de Oporto, non? Pero aquí, por exemplo, ele foi redactor xefe do diario Faro de Vigo e de outros xornais, ou do Galicia, por exemplo, pero nunca escribía sobre política, pero a súa actividade pois sempre foi moi vinculada, pois eso, ao nacionalismo, sobre todo, pois ao agrarismo, que é como el nace verdadeiramente a principio da década dos anos 10 a 20 do século pasado. Pero, bueno, él xa estaba moi concienciado porque formaba parte dese club, podríamos dicir, selecto, que formaba o Café Colón na súa época estudiantil aquí en Santiago de Compostela. E con ese perfil, por que foron a por el tras o golpe militar? Pois non está nada claro, non? Porque a verdade é que tampouco se coñece, por exemplo, o que nos asesinou, non? Lustres foi detido cando estalla a guerra, sin que o esperara, e, bueno, para Lustres, pois, a pesar de que a súa dona, pois, xa tuvera problemas, pois, tratou de convencelo de que se fora para Ribeira, porque ali, pois, bueno, podía ser máis protegido pola súas coñecidos os seus coñecidos en Ribeira, pois non o quiso facer, non? Entonces, bueno, el foi cesado a principios de agosto do Faro de Vigo, donde era redactor xefe, e foi detido na súa casa, non? Posteriormente, bueno, pois iniciou un viaxe, por así decirlo, entre as distintos, a pesar de que se negou a irse para Ribeira, pois foi levado, pois, por exemplo, pois estuvo na prisión de Vigo, estuvo tamén na illa de San Simón, e, bueno, desgraciadamente, pois apareceu morto, pois, un 10 de novembro do ano 36 na playa de Redondela en concreto, non? Pero non se sabe moi ben por que razón, a pesar da súa tendencia ideolóxica que podíamos definir como nacionalista de dereitas, etc. Bueno, daquela eran outros tempos e, lóxicamente, pois a cousa
non pintaba para nadie que se opuxera ao réxime. Desaparecía así un home que Paz Andrade definiu como mestre de xornalistas, que fora ademais, como dicías aí un cacho, amigo persoal de Castelao, a quen coñecera na Facultade de Medicina, non? E co que se reencontrou en varias ocasións, non só a nivel persoal, senón tamén a nivel profesional, non? Nas distintas publicacións. Pois sí, por exemplo, a súa primeira experiencia xornalística, non primeira, porque xa empezara a escribir, ele abandonou medicina e empezou a escribir en varios xornais da época, xa no ano 1906, 1907, pero tuvo unha experiencia moi vinculante cando esa tertulia que facían no Café Colón en Santiago, decidiron sacar un pequeno panfleto, por así dicilo, ou folleto, de unhas poucas páxinas do que solamente saliron 2 números, que era o Galicia Moza, non? Era un folleto tan progresista para a época que, bueno, por exemplo, as imprentas de Santiago negáronse a facela e hubo que ir a imprimilas a Vila García de Arousa. E aí empezou a vinculación un pouco de Castelao, que ademais é a súa primeira colaboración en prensa escrita como cabeceira, non? A cabeceira deste pequeno folleto, do que apenas, incluso había dudas sobre o nome do mismo, se era Galicia Moza ou Galicia Xoven. O profesor Durán poñía na súa obra O primer Castelao dúbidas, pois, bueno, teño a honra de, ademais de poser un dos poucos exemplares que existe dese folleto. Que ben. Sí, unha xoia, non? Formato A4, bueno, pois son poucas. Despois, 10 días despois sale Vida Gallega, onde xa Castelao empeza a colaborar asiduamente, non? Despois volven a coincidir, despois de varios itinerarios, no sentido de que, bueno, pois, Lustre Rivas viaxa a América, traballa en xornais de Madrid, bueno, é un home moi activo, non? Bueno, volven a coincidir no proxecto Galicia, onde ele asume o redactor xefe, non? Con Valentín Paz Andrade, que era o director fundador do xornal, Castelao, que era o grafista, por así decirlo, e o alma mater tamén do proxecto, coincide como redactor xefe no proxecto Galicia. E despois volverían a coincidir xa hasta a súa morte, 2 ou 3 anos despois, no Faro de Vigo, onde tamén se incorpora como colaborador habitual, pois, Castelao, non? É dicir, tuvo unha vida curta, pero moi intensa a nivel profesional. Pasou por Vida Gallega, como decíamos, La Zarpa, Diario Galicia, Heraldo Gallego, o voceiro do movemento agrarista de Basilio Álvarez. E teño entendido, Xosé María, que desde ali esas proclamas que lanzaba contra o caciquismo rural fixo que se gañara máis un enemigo e a piques estivo de ser excomulgado, non? Pois sí, ademais, as súas broncas continuas ca Iglesia e co caciquismo, ele era do grupo de Basilio Álvarez, non? Sí. Pois fixo que, por exemplo, o boletín do Arzobispado de Ourense, pois incluso amenazara con excomunión a aqueles curas que colaboraban co diario. Isto está recollido, ademais, no boletín oficial da provincia de Ourense. Despois, as presións políticas que exerceu tanto o arzobispo, que despois sería arzobispo en Sevilla, pois fixo que tuvera que o periódico cerrara, pecharon, e despois el tuvo que abandonar tamén Ourense, pero a pesar delo ainda lle segueu as denuncias que sufreu, ainda lle segueu durante varios anos en xuicios, non? Pero bueno, era un personaxe moi curioso, que bueno, que el era un gran poeta, ainda que el prefería escribir, e hai que dicir que, bueno, ten outro aspecto moi social, non? Ele foi foi presidente da asociación, da recén creada Asociación da Prensa de Vigo, e ele foi o que creou, por exemplo, a proposta, ademais, que o apoiou Basilio Álvarez despois no Congreso dos Deputados, o feito de que os xornalistas, cando se xubilaban, pois quedaban sin axuda social, é dicir, quedaban unha situación, se non aforrabas en vida, quedaban nunha situación económica bastante difícil, non? E logrou que, bueno, pois que un céntimo dos xornais pois se dedicara a crear ese fondo de axuda aos xornalistas. Curioso, e ademais foi un dos primeiros xornalistas que tamén traballou por estreitar lazos, non, entre Galicia e o norte de Portugal, non? Efectivamente, el tiña unha sección periódica no Comercio de Porto, no cal pois el potenciaba moito a vinculación económica e a necesidade de unir lazos entre norte de Portugal e Galicia, ¿no? Sobre todo na zona sur. E pois tal vez era aí onde tiña el as súas prácticas máis políticas
defensa un pouco do país, non é da economía do país. Pero, bueno, basicamente o que loitaba moito era polos dereitos dos agricultores, cando estaba en Vigo, lógicamente, polo sector da pesca, en fin, foi unha persoa moi social, con unha gran conciencia social, e, como dicías ao principio, bueno, pois tamén, lógicamente, el fundou, por exemplo, foi un dos fundadores da Asociación de Escritores en Lengua Galega, a pesar de que ele apenas escribeu en galego, ¿no? Que todas as súas obras, pois desde a recopilación de Pandemonium, que se reeditou no ano 2017, coincidindo co seu centenario polo Concello de Ribeira, que é unha recopilación de un pequeno folleto de 100 páxinas que recopilaba os artigos publicados por el en Vila García hasta ese ano, ou a súa obra de teatro, casi todo en castelano, pero bueno, de vez en cando escribía algo en galego, pero incluso as obras de teatro, como dicíamos, pero basicamente ele escribeu casi toda a súa trayectoria en castelán, a verdade é que era o habitual desa época. A guerra deixou inacabada unha brillante carreira, unha prometedora carreira. É curioso, non? Porque desas figuras que seguramente na zona do Barbanza é moi coñecida, pero probablemente un gran descoñecido para boa parte do público de Galicia, non? Bueno, non vayas a creer que tampouco que é moi coñecido tampouco na zona de Ribeira. Tal vez agora polo feito de que o centro cultural da vila, da cidade, pois leva o seu nome, non? O Centro Cultural Los Terribas. Pero ata o ano 1987 sobre el hubo un silencio bastante sepulcral, non? Eu lembro... E por qué? Pois, non sei, tal vez a súa vinculación, por exemplo, recordo, por exemplo, que a súa deriva ideolóxica, pois fora, eso contábamos don Antonio Fraguas, era considerado casi como unha traición nos anos 70 e 80, non? Tal como pois me recordaba don Antonio pois durante a inauguración do Museo Etnográfico de Sotelo Blanco en Santiago, non? Lembro, bueno, pois como pois dicía, bueno, que preguntaba eu por que non se destacaba pois o papel un pouco de Lustres, non? Dice, bueno, non, claro, non era activista, por así decirlo, no movimento ideolóxico da época. Bueno, estábamos nos anos 70 e 80, lógicamente privaban outros intereses, ¿no? Bueno, pois Lustres foi un gran descoñecido e recuperouse, bueno, cabe a honra de ser dos primeiros que recuperou a súa imaxe con un artigo meu no ano 86, cando se cumplían os 50 anos do seu pasamento no Correo Galego, no cal propuxen pois a necesidade de recuperar a súa trayectoria. Ese mesmo ano, ao final de ano, pois celebrouse unha homenaxe en Ribeira o 5 de decembro de 1976 na casa na que el nacera, donde se lle puxo unha placa pola Asociación Altofalante, un acto que organizou o Concello e no cal acudeu a súa filla. El morreu e lógicamente foi paseado, está enterrado en Vigo. Pois Xosé María Fernández Pazos, moitísimas grazas por axudarnos a chegarnos a figura de Manuel Lustres Rivas. Foi un placer, unha aperta. Gracias a ti, unha aperta. Desde hai 13 anos, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza traballa para visibilizar o alcance da represión na comarca, rescatar os nomes dos homes e mulleres que foron vítimas da barbarie e sinalar os lugares onde actuaron os golpistas. Xoan Hermida é vogal da asociación. Que tal, Xoan? Hola, boa tarde. O Barbanza albergou campos de concentración durante a guerra, pero hai tamén unha serie de lugares onde os fascistas perpetraban os seus crimes. Cales diríamos para as persoas que non coñezan ben a comarca? Cales son os lugares do terror na comarca do Barbanza? Bueno, ti decías antes os campos de concentración, evidentemente, os de Muros, os de Pobra e o de Rianxo, non? Evidentemente, con moita diferencia, son lugares de sufrimento, de morte na nosa contorna, non? E entón isto merece xa un capítulo especial, pero ademais, por exemplo, pensando no tema dos paseados, non? Pois o tema do Confurco e todo o que é alrededor do Confurco no Concello de Lousame, un lugar que ali fixemos precisamente fai anos un monumento comarcal, porque con diferencia é un lugar ademais que ten doble cara. Por un lado, evidentemente, un lugar de morte onde docenas e docenas de
persoas da nosa contorna, pero tamén da zona de Santiago, precisamente porque é unha zona apartada, non de difícil acceso en camións, pero si difícil, ainda vai hoxe un día, non? O monte domina absolutamente todo, e ali foi un lugar de paseos de cantidad de docenas de nosos conveciños que apareceron ali mortos, non? Entón, eu diría que un lugar, a zona do Confurco de Porto Bravo, non? Que é un lugar de memoria precisamente polo tema da represión e as docenas dos nosos conveciños que ali apareceron tirados nas carreteras. Estou pensando, por exemplo, non? En Caballero Rubio, ese mestre de Boiro, non? Que estaba na cárcel de Santiago, que foi sacado de noite e apareceu ali tirado, non? Sí. E entonces é un lugar, evidentemente, e decía tamén que ten outra faciana, porque para outra xente foi un lugar onde puido escapar, non? Donde puido esconderse, non? Precisamente o noso monumento ten dúas partes. Por unha parte, ali no Confurco vese que hai unha especie de homenaxe á última lección do mestre de Castelao, onde aparece unha figura que simboliza un dos paseados tirados nas cunetas en posición horizontal, un cadáver, e outro que lle aparece desde a terra unha cabeza que está salindo intentando ver, que son os entobados, que se lle chamaba ali, non? Xente que se escapou para salvar a vida, aqueles primeiros fuxidos, verdad, no 36, que despois, andando o tempo, pues, deron lugar ao movimento guerrilleiro. Evidentemente, pues, ese é un lugar, pero tamén hai máis lugares, evidentemente, non? Estou pensando, por exemplo, na Paradegua. O que estamos facendo agora é señalizar todos aqueles lugares onde temos constancia evidente de que apareceron xente morta, non? Sí, e ia preguntar se están todos sinalizados, aínda non, estádelo facendo. Non, estamos, é dicir, fixemos algúns, por exemplo, no tema da sinalética, a señalización, os campos de concentración están, o de Rianxo, está, eu creo que bastante ben señalizado demais, e tamén na Pobra fixemos, precisamente, fai ano e medio, ali no que chamaba antes a Conservera de Montenegro, onde desemboca o río Pedras, pois está tamén señalizado co apoio do Concello da Pobra, non? Quedan os Oramuros, que estamos con eso, e na contorna, digamos, da Arousa Norte, pois temos xa un proxecto acabado, falado cos concellos. Ahora entendemos que vai a ser rápido o de Boiro en dous lugares, temos algúns en Rianxo xa postos, e además queremos que se faga cunha sinalética homoxénea, que entendemos que debe de ser para o resto de Galicia. De feito, pois pretendemos que esa sinalética con códigos QR e demais pois se convirta nun modelo válido para os demais. Entón están outros lugares de memoria nas carreteras, por exemplo, que vai desde Padrón a Ribeira, non? E hai lugares, por exemplo, estou pensando agora no tema da Nogueira que lle chaman, non? A Nogueira é un lugar que está cerca de Cima de Vila, en Boiro, onde estaba o Concello, é un lugar que toda a xente ten na cabeza, pero era o lugar das malleiras, onde lle pegaban físicamente os fascistas e os falangistas a xente do común aí de Boiro, non? E realmente, tantos que pasaron, sufriron ali, homens e mulleres, como os seus familiares teñen, vamos, é un lugar digamos, un lugar triste, un lugar de memoria, porque foi un lugar onde guardias civiles, falangistas, pois físicamente actúan violentamente contra veciños de Boiro, non? E entón hai campos de concentración, hai lugares de paseo, hai lugares onde aparecen mortos, hai lugares tamén, non? Porque lugares da memoria, ese concepto de memoria democrática é tan amplio, non? Pode ser un inmueble, pode ser unha cárcel, unha prisión, é dicir, hai moitos lugares disto. De feito, nós o que fixemos fai 4 anos, eu creo que é un proxecto único que hai de momento en Galicia, con Instagram, co grupo de Instagram no Universidade de Santiago, o Concello de Rianxo, o Concello de Pobra, están estudiados como lugares de memoria, e é unha publicación que nós temos, que intentamos que a Diputación da Coruña pois se dea para adiante ao resto da provincia, onde se estudia, de acordo ao parámetro de lugares de memoria democrática, aqueles lugares que cubren ese requisito. E fíxose para a Pobra e fíxose para Rianxo, como modelo para que intentamos leválo á Diputación para que se estenda ao resto de... Para que se estenda. Efectivamente. En agosto o Goberno vai recoñecer como lugares de memoria a Illa de San Simón, o Pazo de Meirás. Non sei se dende a vosa comisión ides elevar ao Ministerio algunha proposta para que se lle outorgue este recoñecemento a algúns destes lugares dos que nos estabas falando. É indudable que o tema do Confurco, non? É un espacio, non? Un espacio que reúne absolutamente eses parámetros, non? Porque ademais hai que decir que o monumento do Confurco foi feito por 9 concellos da nosa contorna, desde Muros ata Rianxo, e colaboraron conxuntamente, non? Unha iniciativa inspirada pola comisión. Entón esa idea de aglutinar pois esforzos, non?
contribuíron económicamente para que ese monumento fora pues, son 9 concellos, digamos, entendemos que desde ese punto de vista empezaríamos a primeira pedra que entendemos que pode cubrir precisamente este lugar. Están os campos, non? Precisamente si o San Simón aparece como o gran campo de concentración de Galicia, non? Pero os outros tamén entendemos que deben de seguir detrás disos os nosos campos de concentración da nosa zona. Entón, evidentemente, temos aí un proxecto a corto plazo para, nos distintos ámbitos, e cos apoios municipales, intentar que ese catálogo estatal ou incluso municipal pues, recolla, porque además hai que entender que os lugares da memoria, sin todo desconoce, ten unha protección xurídica específica, ¿vale? Claro. Con respecto ao vandalismo, etc. Entonces, ser reconocido como lugar de memoria, inda que sea no ámbito municipal, dalle unha protección a ese espacio que antes non existía, non? E entonces nos pretendemos tamén tirar esas vías e que os concellos se impliquen na defensa dese patrimonio, que é un patrimonio de todos, porque o tema da memoria histórica é un tema dos dereitos humanos, non é nin blanco contra negro, é o tema dos dereitos das libertades, da xente como loitando pola democracia e polas libertades no Estado español, vale? Xunto coa sinalización dos lugares de memoria, as asociacións memorialistas traballan tamén na localización dos lugares onde foron enterradas as vítimas das matanzas. Por exemplo, no vosso caso, estou pensando na fosa de Vilacova, na de Lousame, non? Onde foron a parar os corpos de 5 paseados. Nun principio pensabase que ali estaría o xastre sindicalista Manuel García Hermo, non foi así, porque as análises xenéticas dixeron que non deron resultados positivos, pero non sei se hai algunha pista para tentar localizar o seu rastro. Sí, nunha primeira, efectivamente, como moi ben unha primeira campaña nese convenio entre a Xunta de Madrid, que, bueno, neste caso é Istagra, non? O equipo que está desenvolvente estas exhumacións en Galicia, nese plan plurianual, fíxose unha primeira intervención ali en Vilacova, en Lousame, non? Porque temos claras indicacións de que ali hai 5, como ben, 5 veciños nosos que foron asesinados ali enterrados. Que sucede? Que unha parte do atrio ainda hai fosa, hai enterramentos, vale? Entonces, ali, no atrio de Vilacova, ainda hai xente enterrada. Entonces, evidentemente, esa parte non se tocou. E hai unha parte, na excavación, eu diría que mitad do espacio, si se excavou, ali, evidentemente, apareceu un esqueleto que pensamos que podía ser porque a Fernando Serrulla, o antropólogo forense, nos decía unha persona de 30 e pico anos con 5 síntomas de violencia nos seus nos restos, non é verdad que apareceu unha zona máis húmeda, a verdad que fixeron briguerías para conseguir o ADN, non era de Manuel García Hermo, nós pensamos que era de Romero, un veciño que foi asesinado, temos documentación de que foi enterrado ali, e fixamos un segundo control fai 3 meses, e non é, se fala de que é posible que unha persona conocida na contorna que se chama Asturiano, pero sí, agora, hai que decirlo que según a lei, hai unha filla deste desastre que ti decías, unha filla con 99 anos que vive en San Sebastián, que lle pideu, fixo outra gestión vía Diputación da Coruña para unha segunda campaña. E vai mes e medio estuvemos co equipo que fixo o xeorradar e todo un estudio do terreno ali en Vilacova e vai tamén cos arqueólogos e vai a idea que hai, e hai unha cantidad destinada a facer unha segunda campaña nunha zona que non se tocara antes, vale? E que as indicacións documentais é de que 5 veciños da contorna, incluso Manuel García Hermo, hai que decirlo, que era nacido na Pora, pero era xa en Ribeira, debe de estar ali enterrado. Entonces, ahora, evidentemente, como ben decías, hai unha segunda campaña, que entendemos que vai a ser ahora no verán, porque ali a zona hai que aproveitar moito por o tema da chuvia, ademais, para ver se localiza a este familiar desta señora que non lo ten dito, e sobre todo pola súa filla, a neta de Manuel García Hermo, que é a súa ilusión, o pouco que lle pode quedar de vida e recuperar os restos do seu pai. E teño entendido que outro dos focos tamén os tedes postos en Asados, non? En Rianxo, onde tamén poden acharse os corpos de varias vítimas da represión, non? Que sabedes? Hai moitas indicacións, é dicir, 3 indicacións distintas que nos indican que en Asados, no que é o atrio, precisamente onde hai unha oliveira, calquera que vai a Asados sabe unha oliveira pegada ao muro, hai enterrados 2 veciños represaliados da contorna. E entón se lle pideu neste plan patrinal que se afirmou, pois fai, penso que nin siquiera 2 meses, este novo plan entre a Xunta, a través, de Istagra, non? Istagra, e o Goberno de Madrid de facer esta intervención ali, precisamente porque, hai bastante información documental de que poden estar ali 2 conveciños, e hai máis aí sí que
pensamos que a intervención era máis sinxela, non, a hora de velo, non? E entón, pois, temos esa idea, evidentemente, nós falamos para que se incluíra no catálogo esta segunda intervención ali en Asados, no Concello de Rianxo. E son algúns dos retos que tedes por diante na Comisión de Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, pero non sei se tedes xa preparado algunhas outras actividades que queiras comentar e que iredes facer a medio ou curto prazo. Sí, temos ahora precisamente o tema da simboloxía, non? Nós queremos que a lei do 20 de outubro de 2022 se cumpla. En este caso, sobre a simboloxía franquista nos espacios religiosos. A lei dá un paso adiante enorme con respecto á lei que viña do 2006. Tuvamos, hai que decirlo, unha entrevista, neste caso, co vicario xeral, para a idea nosa de que, bueno, a Iglesia, desde o seu punto de vista, coa lei na man, pois, dé as órdenes para toda aquela simboloxía franquista que ainda este presente en atrios, nas fachadas de iglesias, etc., sea retirada, non? Hai que decir que a primeira reunión que tuvimos, 3 representantes co vicario e máis o asesor jurídico, en principio eles sabían ben da lei e en principio non mostraron moita dificultade. Aí temos 3, xa está moi claro, lle mandamos a toda a documentación e lle mandamos ademais o apoio dos concellos de Outes, de Rianxo e da Pobra. En Outes e en Rianxo, porque en Rianxo está Asados, pero tamén está Talagoña, non? En Outes tamén hai outras placas que é retirada moi sinxela das fachadas das iglesias, placas que se puxeron por parte dos falangistas e dos franquistas de homenaje aos mortos deles, non? E entón, pois, aplicando a lei, eles o entendían, non era moi difícil, estamos nesto, e ademais hai unha segunda que quero aproveitar, porque creo que podía ter, e creo que a Iglesia si o ve, unha posibilidad de intervención en Santiago. Como ben sabes, na Quintana de Santiago, nas Pelayas, hai aquela cousa horrible, verdad? De José Antonio, as letras aqueles na Quintana, verdad? Bien. Bueno, pois resulta que hai unha cousa moi parecida na Pobra Caramiñal, moi parecida. Entón, nós, o que lle pedimos á Iglesia, en todo caso con patrimonio, pero aplicando a lei, é que eso se debía de tapar, que non podía estar baixo ninguna circunstancia exposto ao viandante público nun espacio, neste caso un homenaje a José Antonio, falangista. Bien, a Iglesia creo que o entendeu ben. O problema que planteaba era, bueno, si patrimonio, porque é unha iglesia catalogada, está da Pobra, non? A ver que, e parece que en unha segunda reunión que tuvamos, donde estaba o vicario, estaba o asesor xurídico, estaba o arquitecto que está na iglesia, a idea nos levamos ao alcalde da Pobra para que se puxera en contacto e, en principio, parece que patrimonio tampouco podría problema que é cubrilo con unha placa de metal, o nome, donde se ponía o nome da iglesia. Únicamente se taparía esa simboloxía franquista e desaparecería o espacio público e aparecería encima únicamente o nome da iglesia, que nós pensamos que de alguma maneira é o que tamén pode valer para esa cousa que ainda chama a atención que pasa na Quintana. Entón, na simboloxía entendemos que este ano, non este ano no que estamos, son os restos que quedan e entendemos que eso vai ir para adiante. En tema de publicacións, pois temos dúas, hai unha xa está prácticamente, que é Fernández Sendón, un home moi importante, periodista que estuvo en Madrid, dunha familia moi conocida de Ribeira, que ten uns escritos moi importantes, periodista escribeu estando en Madrid, era do ámbito trotskista, e levou unha vida moi de primeira línea. Temos unha documentación inédita de xente de primeira línea de Galicia dos anos 40 e 50, falando con ele, intercambiando ideas, intercambiando plantexamentos, e queremos sacar esa publicación. Incluso se falou co alcalde de Ribeira e facerlle un homenaje nunha calle, nunha plaza, a Fernández Sendón, un nome de moita talla, donde queremos sacar gran parte de seus artigos que escribeu e da correspondencia, porque además o home clave aí é Xosé Luís Axeitos, o académico, que fixe unha publicación nos anos 90 moi boa, e ademais nos facilita, hai que decirlo, con todas as facilidades, nos dá para que publiquemos cartas que están internas non? Que lle foron chegando por diversos campos, non? Entonces, no campo da publicación, evidentemente, temos eso, como temos tamén unha publicación que se dá fin de ano sobre un alcalde da Pobra que se fixe un homenaje fai uns meses, e que está, además, restituído a súa imaxe no Salón de Plenos da Pobra, vale? E que tamén para a xente da Pobra conozcan a vida deste home, non?
E entonces, pues, é dicir, temos distintos ámbitos e vamos a resolver dentro de uns días un primer concurso que se fixa a nivel de Galicia, que é un concurso dirixido a escolares sobre a memoria histórica democrática, de acordo ao que é o currículum do Ministerio, vale, da LONLOE, non? E entonces acabou o 31 de maio, hai unha serie de xente que mandou as súas publicacións, son de ámbito primaria e secundaria, tamén en formación profesional, e colaboramos, fixámoslo en Memoria Histórica de Barbanza, Nova Escola Galega, varios concellos da comarca. E o que queremos que no futuro se estenda para Galicia, para que os alumnos e os profesores traballen estas materias no ámbito escolar e que, además, vía audiovisuales, vía ensayo, vía creación artística ou creación literaria, poidan os alumnos traballar estas materias, construir para despois ser publicadas na revista Nova Escola Galega. Pois Xoán Hermida, vogal da Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, moitísimas grazas polo traballo que desenvolvedes e grazas tamén por querer compartilo aquí connosco. Unha oferta, Xoán. Nada, gracias a vos, como sempre, a vosa disposición. Veña, saúdo. A comarca do Barbanza leva meses volcada coa celebración do Ano Castelao. A imaxe de Daniel agroma en cada recuncho, en cada rúa de Rianxo, a súa vila natal. En febreiro, a Real Academia Galega e a Fundación Castelao conmemoraban o 139 aniversario do seu nacemento cunha ofrenda floral nesta vila. En maio, 500 nenos e nenas de toda Galicia participaron nun concerto baixo a batuta de Maximino Zubalave para renderlle homenaxe ao rianxeiro máis universal. Non nos xuntamos para cantar, sino que porque estamos xuntos cantamos. Cando estamos xuntos, iso é unha forma de relación especial, é unha festa, unha convivencia especial, e digamos que as palabras non bastan, é necesario acudir á música para expresar eses vos sentimentos de felicidade por estar tantas persoas xuntas. Unha xornada moi emotiva a que se sumaron os alumnos e alumnas do Instituto Arxentino Galego Santiago Apóstol de Bos Aires. Esta é unha maneira máis do Consello da Cultura Galega de unirse ao Ano Castelao. No vi con cantar, dedicado este ano a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Por certo, co gallo do Ano Castelao xa podedes visitar na Cidade da Cultura Castelao Mirar por Galicia, unha mostra inmersiva da que xa vos falamos aquí e que nos achega a traxectoria vital e profesional de Daniel Rodríguez Castelao. Escribín sempre en galego, e se sacades o que hai de galego e de humano na miña obra, non quedará nada dela. Medio cento de persoas participan nesta ambiciosa exposición realizada en colaboración coa Fundación Castelao e que bota man da intelixencia artificial para chegar a figura do rianxeiro ao grande público, como explica o conselleiro de Cultura, José López. Necesitábamos buscar un proxecto que fose tamén atractivo ás novas xeracións, non? Que fose accesible tamén a todas as persoas e que fose un recurso que nos permitise coñecer esa figura de Castelao e facela máis próxima, máis cercana. Non? Podedes visitala no Gaiás ata o 11 de xaneiro de 2026. Pois ata aquí chegamos. Grazas por acompañarnos neste capítulo e grazas especialmente a Xesús, a José Antonio, Xosé María, Dolores e Xoán pola confianza. No vindeiro episodio falaremos do último revés xudicial que pon coto a fortuna da familia Franco, a recuperación das estatuas do mestre Mateo. Vemos que está moi ben acreditado que estas estatuas pertencían ao Concello de Santiago e que aí teñen que volver. Nos único que esperamos é que pase ese prazo para que sexa unha sentenza firme e poder comezar o proceso para que volvan a Santiago de Compostela. O expediente estaba armado de unha maneira, eu creo que moi garantista, éramos moi optimistas, os xuristas decían que non había fuga, e o que non contábamos é que a fuga era extrajudicial e que tiña que ver, bueno, pues, con a xudicatura en Madrid que actuou de maneira parcial e que de alguma maneira amparou a familia Franco.
todo o proceso é moi interesante, incluso os reveses iniciales, porque esos reveses serviron para iniciar unha investigación na que se descubriron moitos elementos da manipulación das leis que fixo esta familia para manter un patrimonio que realmente non lles pertenecía incluso baixo a lei do franquismo. Siempre ha habido una tendencia a que los Franco han sido bien tratados, no han sido sospechosos de nada, pero creo que se acabó la impunidad, ¿no? Recibe xa un saúdo de Nuria López que vos fala e de Fernán McCormick e Jacobo Perea, que me acompañaron na locución. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.